acompañada do alcalde Luís Soujo e demais autoridades, entre as que se atopaba tamén a presidenta de Porto, Susana Lenguas. A conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, visitaba esta mañá a praia sonense do Cruceiro. Alí, nos últimos meses, estivose desenvolvendo unha actuación que tiña como principal finalidade naturalizar o espazo que ocupaba un antigo muro de formigón. Dende o Concello agradeceron a obra realizada, xa que, ademais da mellora estética, supuxo tamén a consolidación da duna, coa eliminación dun pequeno vial que separaba o areal da zona do xardín. Aquí había un vial asfaltado que non tiña sentido, non? Entón queríamos naturalizar pois, a zona do xardín, que a playa do Cruceiro, unha playa urbana, ademais moi demandada polos propios nenos e familias aquí de Porto do Son, e creo que o fixemos moi ben, porque aquí tiñamos un problema, que cando viñan os ventos do norte, pois no verán, que botan varios días, pois introducíanos area pois, na zona do xardín, e non queríamos que a area seguir avanzando, porque, bueno, pois, é unha zona que tamén debemos conservar, non? A titular de Medio Ambiente destacou a actuación realizada que permitiu a humanización do espazo a través dunha integración paisaxística natural. E supón pois, esa integración paisaxística natural. Cando decimos natural é que pois, a natureza manda e, polo tanto, temos que evitar elementos externos como son os asfaltos moitas veces ou como son certas barreiras para deixar bueno, pois esa liberdade, non, os ventos, pero sobre todo para pois facilitar que os veciños e veciñas de Porto do Son e todos aqueles visitantes disfruten de unha praia con unhas características singulares, e digo singulares porque bueno, pois está interaccionada co porto, ábrese totalmente a vila en sí, ten un espacio verde, ten o seu parque, e, polo tanto, temos que dicir que é unha gran actuación de humanización. O importe da actuación ascendeu a preto dos 263.000 euros, dos cales o 70% foron aportados pola Consellería de Medio Ambiente e a cantidade restante asumida polo Concello.